Señoras y señores, muy buenas noches. Bienvenidos a una nueva edición de Galicia Opina. Les presento a los diputados y diputadas que me acompañan esta noche en esta mesa. En representación del Partido Popular de Galicia está el diputado Román Rodríguez. Muy buenas noches, bienvenido. Hola, buenas noches. A su lado, la diputada del Partido Socialista de Galicia, María José Caride. Muy buenas noches. Buenas noches. Y en el otro extremo de la mesa, a mi lado, el diputado en representación del Bloque Nacionalista Galego, Carlos Aymerich. Buenas noches. Hola, muy buenas noches. También está con nosotros, como cada jueves, nuestro compañero de redacción, Marcos González, que nos irá transmitiendo las sugerencias y preguntas de los telespectadores. Buenas noches, Marcos, ¿qué tal? Hola, buenas noches a todos. Esta semana la situación de Bankia ha centrado gran parte de la atención mediática y, por lo que hemos podido comprobar, también gran parte del interés de nuestros espectadores. Hemos recibido muchas preguntas sobre este tema y hemos decidido quedarnos con dos, una sobre el peligro que podrían correr los ahorradores y otra sobre los posibles responsables de esta crisis. Lo iremos viendo. Estaremos contigo en unos minutos, Marco. Pues la entrada del Estado en Bankia y el decreto ley sobre el nuevo sistema financiero que se aprobará mañana en el Consejo de Ministros abren las puertas a una nueva fase de la reforma del sector bancario que pretende resolver los dos grandes problemas que están en el origen de la crisis financiera: el importante volumen de activos tóxicos inmobiliarios y el sobredimensionamiento de la banca española. Aunque es prudente esperar a este nuevo decreto, ya se sabe que el Gobierno elevará el nivel de exigencias para las entidades, de manera a impulsar un nuevo proceso de fusiones. Para algunos analistas, la nacionalización de Bankia abre la puerta a que el Gobierno avale a Nova Galicia Banco ante sus potenciales inversores, como lo ha solicitado la propia entidad. Pero para otros, más pesimistas, consideran que la salida a subasta será inevitable. Y en este clima de turbulencias financieras, la Xunta ha aprobado esta mañana la creación de la Agencia Tributaria Gallega. El presidente de la Xunta considera que con este organismo el Gobierno recaudará un 20% más de impuestos, sin tener que incrementar la presión impositiva sobre el ciudadano. La agencia abordará una campaña contra el fraude fiscal, una lacra que supone en Galicia cerca de 2.000 millones de euros al año. Así es, la nacionalización de Bankia y la aprobación mañana mismo del nuevo decreto financiero determinarán el futuro de Nova Galicia Banco, aunque por el momento sus directivos tienen todavía plazo hasta septiembre para encontrar inversores. Ampliamos toda esa información en el siguiente informe. Finalmente, el Gobierno ha decidido nacionalizar parcialmente Bankia, quedándose con el capital de su compañía matriz y asumiendo el control de la entidad. Una decisión controvertida que cuenta con el apoyo del presidente de la Xunta. Creo que un Goberno responsable que garante todos os aforros e todos os fondos de todos os depositarios do cuarto Banco de España e o fai en 72 horas, me parece que ben vale a pena fixarnos de que hai un Goberno que toma decisións a pesar da situación, non só laboral, non só de déficit público, senón tamén a situación financeira que herdou. Pero aquí en Galicia la nacionalización parcial de Bankia nos lleva inevitablemente a pensar en el caso de Nova Galicia Banco, que actualmente lucha por mantener su proyecto en solitario en el nuevo escenario financiero. El presidente de la Xunta nos reclama para Nova Galicia Banco la misma solución que ha tenido Bankia. En varias ocasiones ha afirmado que confía en la gestión de José María Castellano y en la entrada de inversores privados para resolver el problema. Pero lo que sí exige Feijóo es que no exista ningún tipo de discriminación y haya igualdad de trato para todas las entidades financieras. Se para Bankia ou para calquera entidade hai unha decisión para mellorar a situación dos clientes e dos créditos, pois supoño que esa decisión ten que ser tamén para o resto das entidades financeiras, e ese é o noso plantexamento e o noso traballo. En principio, Nova Galicia aún tiene tiempo, hasta septiembre, para recapitalizarse dando entrada a inversores, pero ni siquiera esto seguro está a la espera de lo que se decida mañana en el Consejo de Ministros. Bien, para completar esta información, bastante técnica por cierto, hemos pedido la ayuda de una analista económica, profesora de la Facultad de Ciencias Económicas de Santiago de Compostela, María Bastida. Escuchamos sus comentarios. Nova Caixa Galicia tiene, como dije antes, un gestor profesional, un equipo de gestores profesionales, tiene su balance saneado, pública y notoriamente ese cambio de orientación del Banco de España fue nefasto porque
lo que había que haber hecho, lo que todos nos están diciendo que había que hacer era sanear, como se hizo aquí, y ahora lo que queda es esa parte de capital que de momento está en manos del Estado. Hay de plazo hasta septiembre, hay, como se sabe, varios intentos por parte de este gestor profesional y de su equipo de traer capital extranjero, es decir, todavía nos quedaría un paso que es la subasta, o sea, aún hay pasos intermedios. Pero bueno, el primero y el que más nos interesa, lógicamente, es que se pueda suscribir esa parte de capital que se autorice, si es lo que va a favorecer el esquema de protección de activos y que por tanto pueda quedarse aquí. Depende de la inyección de capital. Lógicamente, si supone una elevación pues inasumible en este momento, tal y como está el capital de Caixa Galicia, pues lógicamente habrá que acudir al FROB 3, es decir, los dichosos cocos, ¿no? O sea, pues, pedir dinero que entre en forma de bonos, en su día convertirles en acciones e intentar pues eso, mantener, que es lo que nos interesa. Bien, ese era el comentario. Abrimos primera ronda de debates. Señora Caride, esta misma mañana el presidente de su partido, Rubalcaba, hacía una declaración pues, apoyando la nacionalización de Bankia. El hecho de haber nacionalizado esta entidad, la cuarta entidad en importancia del país, ¿ustedes, el Partido Socialista de Galicia, esperaría algo similar para Nova Galicia Banco? ¿Cree usted que esa puede ser la solución? Bueno, creo que en primeiro lugar hai que esperar exactamente que diga o que diga o decreto que parece ser que se aprobará mañán, non? Entre outras cousas porque pode haber máis cuestións vinculadas á aprobación dese decreto, máis aló da nacionalización da aportación que o FROB tiña en Bankia, precisamente para coñecer cales poden ser as vías que se adopten no futuro. O que sí é certo é que se traslada unha imaxe que eu creo que durante todos estes anos se intentou conseguir que de dar garantías e tranquilidade aos impositores tanto de Bankia como de todas as entidades financeiras. O sector financiero de España vai respostar aos distintos problemas que se podan ir presentando e, polo tanto, temos todos a vocación de sanear, solventar e gañar en solvencia en todas as entidades financeiras. Isto é un punto tremendamente importante porque o sistema financiero está baseado nunha cuestión que se chama confianza, na confianza de todos e, polo tanto, temos que garantir que esa confianza existe e que os impositores poden estar tranquilos. Esa é a primeira cuestión na que o Goberno de España, entendo, como a Xunta de Galicia, ten todo o apoio, en este caso do Grupo Socialista, e creo que de todas as forzas políticas, porque o peligro podería ser moi grande. Ahora, no futuro de Nova Galicia Banco, pois todavía está por decidir, por definir, entre outras cuestións, porque ainda non sabemos, primeiro, a repercusión dese decreto, e segundo, en que medida pode ser aplicado ao plan de futuro que ten esta entidade. Un plan de futuro que, recordemos, pasa neste momento, antes da aprobación deste decreto, ou ben pola subasta do 100% da aportación do Estado, ou ben pola a achega de capital estranxeiro sempre e cando se conceda algo que a toda agora non existe para ningunha entidade que non fora subastada, que é un esquema de protección de activo. É dicir, Nova Galicia Banco está pedindo unha garantía para os investidores de que se hai problemas no seu balance, os cubre o Estado, e iso a día de hoxe non existe para ningunha entidade que non fora subastada e que, polo tanto, en libre competencia e concurrencia, alguén dixera que necesito isto por tanta cuantía e ata tanto porcentaxe. O que sí creo que é moi importante é o mensaxe do ministro de Guindos que fixo, pois pareceme recordar que onte ou antes de onte, un mensaxe no que decía que o Goberno de España faría todo o que estivera na súa man, todo o imprescindible para que Bankia se mantivera. Eu creo que, nese sentido, os galegos temos que pedirlle o mesmo. Nos temos unha entidade financiera que ten a maior parte dos impositores galegos e que ten unha implicación tremenda co tecido productivo e os aforros dos galegos e das galegas e, polo tanto, a lo menos deberíamos pedirlle o mesmo compromiso, que se compromete por Bankia, é verdade que porque ten un tamaño moi relevante, pero que se compromete con Bankia ata chegar a decir que fará todo o que sexa imprescindible e necesario para garantir a viabilidade desa entidade, creo que os galegos e as galegas temos que pedirlle o mesmo, que se comprometa con Nova Galicia Banco para que teña viabilidade, sexa un proxecto de futuro e poda seguir vinculado ao tecido productivo e ás familias galegas. Señor Rodríguez, ¿usted comparte esa exigencia de compromiso con Nova Galicia Banco? ¿Cree usted que es posible? Sí, eu creo que non é que só sexa posible, senón que agardemos que non chegue a pasar.
no sentido de que ahora mesmo Nova Galicia Banco está nun proceso aberto, no cual os seus xestores actuales, co seu equipo do señor Castellanos, está intentando buscar inversores para facer frente a ese capital que está depositado no banco. Pero entiendo que, perdone que le interrumpa, entiendo que esos inversores están, lo que pasa es que están pidiendo unas garantías que en este momento el Banco de España... Bueno, evidentemente hai que cerrar as operacións, o cual é obvio. En todo caso, Nova Galicia Banco ten unha folla de ruta ata setembro, e daqui a setembro habrá que ver que decisións se poden adoptar. Evidentemente, se ten dito o presidente Feijóo, non se pode tratar diferente, non se pode xenerar unha discriminación dunhas entidades respecto a outras. É obvio que, digamos, a trascendencia que ten a nivel xeral, pois Bankia non o ten a nosa caixa, o noso banco, pero tamén non é menos certo que para Galicia, para as súas empresas, para o seu tecido productivo, para o seu marco social e para o seu marco das familias, pois evidentemente ten unha importancia vital. O que debemos desexar todos, e creo que en eso si podíamos ou podemos estar as tres forzas políticas de acordo, é desexarlle o maior dos éxitos posible ao señor Castellanos na súa capacidade de captar recursos para poder facer frente, neste caso, aos fondos que o FROP, que son en torno ao 90%, do actual capital de Nova Caixa, poida ser mercado, poida pasar a investidores, a inversores privados, e Nova Galicia Banco poida seguir desenvolvendo a súa actividade. Eu tamén un pouco, porque está falando de Bankia, certamente unha noticia impactante, creo que a todos nos impactou. Bankia non é unha entidade financiera calquera, é prácticamente o 20% do negocio financeiro que temos en España. E creo que se están construindo en torno a esta situación unha serie de consensos. Hai un consenso, evidentemente, político general entre o Partido Socialista e o Partido Popular, no sentido de que esta situación, de algún xeito, hai que atallada, e que o Estado ten que dar un paso ao frente e ten que nacionalizar, por decirlo de algún xeito moi simplificado, e recuperar parte do dinheiro que ten aí vía nacionalización do banco. Non é unha cantidad económica moi importante, estamos falando prácticamente de 4.500 millóns de euros, que é moito, moito diñeiro, e o Estado pasa, en certa medida, a ser o principal accionista do banco. Iso é algo que penso que é un cambio sustancial respecto ao que se veu facendo, e tamén hai outra cuestión que creo que é moi importante, é xa mirando cara ao futuro, deixándonos xa de mirar ao pasado, é que o principal problema, todos os analistas coinciden, todas as opinións públicas coinciden, é que o principal problema do sistema financeiro está na mala digestión que se fixo dende fai uns anos do que son os activos tóxicos, que, para que nos entendamos, son o precio que teñen nos seus balances fixados benes inmovilizados, pisos, solares, etc. No pasado se tomaron unha serie de medidas, basicamente a través do FROP, de inxectar diñeiro, pero, por entendernos, o tumor ou a enfermedade que podían ter estas entidades financeiras segueu dentro. Realmente o que importa agora é sacar destos balances uns activos que, obviamente, están sobrevalorados e que obviamente poñen en risco toda a actividade financeira. Mañana esperamos precisamente a creación desa sociedade. En risco a actividade financeira se pon, en certa medida, gran parte da actividade económica do país e das axudas ás familias, aos pequenos empresarios, autónomos e ás empresas, e con eso se dificulta enormemente a creación de emprego. Sí, señora Emericho, ¿usted está de acuerdo con la fórmula de nacionalización de Bankia y la posibilidad de que se haga algo similar en Galicia? Sobre o caso Bankia, sobre a nacionalización, non sabemos se permanente, se transitoria, o que si sabemos que o Estado queda coa parte mala, verdade? Porque convierte a participación que tiña en acción se vai quedar co banco malo, entón non sabemos se o que se van nacionalizar son as perdas, pero vanse seguir privatizando os beneficios, non sabemos como vai ser. Si sabemos que o señor Rato marcha cun 1,5 millón, despois de deixar Bankia nesta situación, marcha cun 1,5 millón, e parece que por parte do austero señor Rajoy, nin tampouco por parte do austero señor Feijóo, lle van pedir que renuncie, verdade? Ou lle van impedir que cobre esa indemnización. Pero, aparte disto, eu creo que o que estamos vendo no caso de Bankia, o que estamos vendo tamén no caso de Nova Caixa Galicia, pon de manifesto unha cousa. Levamos xa 4, mañán, seguramente, venres, aprobarase o 5º decreto lei de reforma do sistema financeiro. Bueno, pois foron un absoluto fracaso. Todos estes decretos leis, 3 promovidos polo goberno de Zapatero co apoio do Partido Popular, outro en febreiro promovido polo goberno de Rajoy co apoio do PSOE. Un fracaso.
Por que? Porque non pretendían sanear o sistema financeiro, non. O que pretendían era acabar, en concreto, co sistema financeiro galego, centralizando o sistema financeiro en Madrid, e a operación de Bankia é evidente. O que pretendían era acabar co modelo de caixas de aforro, convertíndoas en bancos, por tanto, acabando cun modelo de entidades de carácter social mal xestionadas, pero que había que facer era incrementar o control público e non convertilas directamente en bancos privados, e esa operación, que era unha operación ideolóxica, levounos a esta situación. Se meteron case 120.000 millóns de euros públicos nos bancos para financiar esta centralización do sistema financeiro, para financiar esta desaparición, converténdoas en banco das caixas, e o resultado é este. O resultado é este. Chegados a este punto, nos pedimos para Nova Caixa ou Nova Galicia Banco igualdade de tratamento, efectivamente. Bankia é unha entidade sistémica. Non a deixan cair porque, non, é aquilo que din os americanos de too big to fail, é dicir, é que hai un risco sistémico, efectivamente, hai un risco moral, xa que o fixeron mal, pois que reixan as regras do mercado, que caia, como calquera outra empresa que quebra, que é o que estará pensando moita xente. Sí, porque os depósitos da xente están asegurados, até un límite están asegurados, ese non é o problema. Pero como é tan grande e ten tantas implicacións para España, non a deixan cair e a nacionalizan. Bueno, pois Nova Galicia Banco é sistémica tamén para Galiza. É sistémica para Galiza, pois nos pedimos o mesmo trato. Eles nacionalizan Bankia, nos queremos que se nacionalice Nova Galicia Banco, que a participación que ten o FROB en Nova Caixa Galicia se lle transfira á Xunta, e que se convirta nun banco público galego, profesionalizado, con plena transparencia, pero esa é a garantía de que estea comprometido con este país. Eu, desde logo, non vou participar en ningún consenso, xa sei que poden estar aí PP, PSOE, nos non, para que Nova Galicia Banco, que é un patrimonio colectivo construído durante máis de 200 anos, co aforro dos galegos e das galegas, se lle venda por €1 ao señor Flowers ou a non sei que fondo de investimento de non sei que país. Esa non é a nosa opción. Esa non pode ser a nosa opción. Por tanto, se se lle vai transferir gratis a un fondo de investimento estranxeiro, aínda por riba, con algúns miles de millóns de euros de axuda, que é o que pasou a tío de agora, e aínda por riba, cun seguro público en forma de esquema de protección de activos por se teñen perdas nos primeiros 10 anos, nos o que pedimos que se aplique o Estatuto, artigo 55, que se lle transfira por parte do FROB a Galiza. E se nos di que iso é imposible coa legislación actual, a intervención de Bankia tamén non é exactamente compatible, verdade, co marco deseñado por estes decretos lei. Convertiron a participación do FROB en accións que titula o Estado directamente. Nos queremos que se convirta a participación do FROB en Nova Galicia Banco en accións, pero en favor da Xunta de Galiza. Eu creo que iso é pedir igualdade de tratamento, iso é o que lle convén a este país. Bien, saben ustedes que semanalmente salimos a la calle para testar un poco la opinión de la ciudadanía. Hemos salido a la calle, a las calles de Santiago, para saber qué opinaba la gente, el ciudadano de a pie, de este proceso de nacionalización de Bankia y el futuro de Nova Galicia Banco. Estos son los testimonios que hemos recogido. Se habla mucho del futuro de Nova Galicia Banco y nosotros quisimos averiguar si es un problema que la gente percibe como propio. Hombre, yo tengo unos calderillos, yo si le cojo otro banco los voy a sacar desde luego. Pero si me ha afectado una parte general que nos toca a todos. Habría que mirar la parte que me corresponde a mí, pero en principio creo que afectar vamos a ser todos un pouco. Non, porque non teño diñeiro en Caixa Galicia Banco. Casi nadie se atreve a aventurar la mejor solución, pero la mayoría tiene algo claro: no es bueno que Galicia pierda su autonomía financiera. Yo desearía que quedase en Galicia, pero eso veremos lo que resulta todo esto. Hombre, non, pois o ideal sería que seguira sendo galego, non? É dicir, porque sempre foi de Galicia. Supoño que sería interesante que siga sendo galega. Hombre, non. Total, os que tiñamos aquí só levaron o diñeiro para fora. Por que decimos que era un banco galego se tamén invertía tanto fora como dentro? En cuanto a la posibilidad de nacionalizar, de meter dinero público en el banco, hay sentimientos divergentes. Parece que os bancos están lavando todo, o resto, pois, a velas vi. Bueno, se fixo con Bankia tamén hai que facer con Caixa Galicia. Porque se o fan aos amigos de Madrid non o fan aos amigos de Galicia. En eso teño as dúdas. O que interesaría é que gestionaran ben. Bueno, non estaría tampouco mal se fora unha solución, non?
aunque a muchos les da igual quién se quede con el banco mientras sus ahorros estén asegurados. En general, la población es mucho más pragmática de lo que pensamos, a lo mejor, y no trabaja tanto con el corazón, ¿no? Sí, o que sucede que a xente mayoritariamente quere que Nova Galicia Banco siga sendo galego. Intuye que es algo positivo, sí, aunque pero, no estén totalmente razonado, ¿no? Pero que quere decir seguir sendo galego? Claro, que ese 90% de participación que ten o FROB no accionariado pase a pertencer a un fondo de investimento americano, inglés ou de, non sei, das Illas Caimán, porque non sabemos quen está interesado. Iso non é ser galego. No. Iso, o domicilio social pode estar aquí, pero é evidente que a propiedade, os intereses e o centro de decisión vai estar fora. Por iso nos poñemos en riba da mesa unha solución que a vista do que está pasando con Bankia non é nada extraña, non é nada exótica. Xa digo, se o goberno español, porque para España é sistémico o Bankia, verdade? É moi importante nacionaliza Bankia, nos queremos que se nacionalice en beneficio de Galicia Nova Galicia Banco. É que non é... Que os cidadáns teñen enquedanzas claras porque os seus aforros estén seguros, e creo que hai que mandar un mensaxe de tranquilidade por eses aforros, pero creo que fundamentalmente a xente entende que é bo que ese banco este aquí, que Nova Galicia Banco este aquí, precisamente porque todos recordamos, dende fai moi pouco, existía unha obra social vinculada ás caixas tremendamente relevante, non? E, polo tanto, moitas persoas siguen sentindo que esa entidade lle reporta a Galicia algo. E por iso, porque atendeu as necesidades de Galicia en momentos concretos, de algúns sectores productivos moi importantes, por exemplo, no caso de Caixa Nova, vinculados ao sector naval, en épocas tremendamente difíciles de crisis económica, e tamén porque atendían as familias galegas, pois moitos cidadáns creen que é bo que esa entidade permaneza en Galicia. Por certo, eu creo que é bo que Galicia este no sistema financiero e, polo tanto, que manteñamos, aínda que hoxe sexa soamente o domicilio social en Galicia, porque desafortunadamente, ademais, co requerimentos incluso de provisións que parece que van a aparecer no decreto de mañán, pois non sei cantos anos estaremos sin poder distribuir beneficios e, polo tanto, sin poder adicar recursos reais a esa obra social. Pero, ademais, creo que hai temas moi importantes en riba da mesa, que hoxe pois non saíron nas persoas da rúa que contestaron, pero creo que outros días poden sair perfectamente, non? Por exemplo, o tema das preferentes, e que temos moitos cidadáns galegos que están hoxe cos seus aforros collidos, capturados, porque non poden acudir a esa entidade financiera na que confiaron e solicitar que lle devolvan os seus recursos. Por iso, dentro do Partido Socialista entendíamos, ademais, que debería existir unha solución ao tema das preferentes antes de diseñar, digamos, a estrategia de futuro de Nova Galicia Banco, porque ese tema debería quedar resolto, porque non son calquera cidadán que invertira nas participacións preferentes con información completa e sabendo onde se metía. Non, son persoas que foron enganadas, que hai un fraude detrás desa situación e, por lo tanto, dentro das institucións políticas hai que dar unha resposta tamén política a esa situación. Pero, se me permite solamente un segundo, claro, aquí parece que falamos con moita alegría da nacionalización, pero que é a primeira vez que isto ocurre? Porque as axudas que se deron ata agora eran axudas que había que revertir o Estado. E máis, o FROB había que devolvelo ao 8%. E de repente os recursos que o FROB tiña en Bankia se transforman nunhas accións onde de repente todos nós vamos a sufrir as consecuencias da evolución do valor das accións de Bankia. É dicir, como se estaba sufrindo co FROB? Cabe la posibilidad tamén de que vaya bien, ¿no? ¿O no? Exactamente. Lo que hablábamos antes de empezar el programa, cabe la posibilidad de que tengamos beneficios. Ojalá ocurra iso, pero certamente non parece a mellor situación, sobre todo vendo como está evolucionando a bolsa a día de hoxe. E creo que, ademais, é bo poñer en riba da mesa, mañana, ¿no? Sí, pero todos estes días creo recordar que a perda de valor de Bankia é superior ao 15%, por lo tanto estamos falando de cuestións moi importantes. Por certo, unhas cuestións importantes en este propio proceso de rescate de Bankia ou de nacionalización de Bankia que teñen que ver porque o valor dos seus activos non ten nada que ver co valor real que parece que tiñan. De feito, unha auditoría se negou a asinar esas contas e o valor en bolsa desas accións é moito menor. Por lo tanto, estamos falando, e non debemos esquecernos, dun problema real que tiñan as entidades, porque calquera diría que parece que aquí, pois o señor Armerís, un día alguén se levantou e decidiu facer decretos porque non ocurría nada e alguén quiso modificar as reglas de xogo do sistema financiero. Pois non é así. A realidade é que existe unha crisis económica tremenda e, ademais, existe un problema real no balance desas entidades, un problema que ten que ver
cunha xestión claramente deficiente por parte dos xestores. Por certo, uns xestores que a mí me gustaría que dunha vez alguén nos dixera que faça coas indemnizacións excesivas que cobraron os exdirectivos de Nova Galicia Banco. Se devolven, non se devolven. Se devolve €1, por certo, van a cobrar esos recursos que teñen cando cobren os seus plans de pensións. É que iso é tremendamente preocupante. Es un tema sumamente interesante y evidentemente también deberíamos tratarlo, pero si no, no podemos cerrar un poco el panorama. Señor Rodríguez, por favor. Brevemente, porque tenemos todavía máis tema. O que están dicindo os cidadáns na rúa, non? E tamén, en certa medida, María José creo que apuntou un tema interesante, é dicir, os galegos temos unha redacción coas nosas caixas, é dicir, ora chamase diferente, non? Pero coas nosas caixas, digamos, dunha enorme proximidade, dun punto de vista casi familiar, non? É dicir, máis do 50% da nosa cuota de aforro, da cuota de mercado do sistema financeiro, está nas caixas, non? Toda unha maioría da sociedade confiaba nas caixas, nos seus xestores, nos seus directores, nos seus empleados, e era unha parte máis casi da familia, non? As propias caixas, non? O problema, eu creo que xurde cando, en certa medida, as caixas, nestes anos de locura colectiva, en certa medida se meten en negocios que non son os seus. É dicir, agora falamos moito das fusións, falamos moito de activos tóxicos, pero realmente o problema xurde cando as caixas abandonan o seu negocio tradicional, que era dar soporte ás familias, dar soporte ao tecido productivo do territorio, e se meten, como se foran entidades bancos puros e duros, se meten actividades para as cuales non estaban, como se está vendo, preparadas, non? Todo o que ten que ver co sector inmobiliario, non? E realmente as caixas e as entidades financeiras que máis risco teñen e que teñen os balances máis inflados e que teñen un maior risco son as que tiveron unha maior cuota de negocio inmobiliario, non? Entón, aí xurde o problema, non? Porque, de algún xeito, ese modelo tradicional do negocio inmobiliario, esa razón de ser da Caixa como unha entidade financiera que non chegaba a ser unha empresa cun ánimo de beneficio e de lucro lexítimo, pero que non era o que pretendían as caixas, pois se rompe, se mezcla todo, non? E aí é cando as nosas caixas, que moitas veces estaban xestionadas nos órganos de dirección, pois había a mellor persoas de todas as formacións políticas, de outras entidades sociais, de todos os partidos políticos, pois en certa medida estaban dentro dos órganos de dirección e a mellor non tan profesionales, é dicir, ao lado sarto de ser unha organización ou dunha entidade, entre comillas, casi social, pasaron a ser unha entidade empresarial, non? Pero os órganos de dirección quizás non se modernizaron ou non estaban o suficientemente profesionalizados para dar ese salto. E aí empeza a ver a crise. Había poucos economistas. A partir de aí xurden o que estamos vendo agora. Pero a ver, Román... E é unha cuestión de, quizás, de que os cidadáns, como igual que nos casos das preferentes, confiábamos moito en este tipo de negocio que vimos como os seus xestores a veces non fixeron frente á súa realidade. As cousas non sucederon por casualidade. Falaba antes María José do tema das preferentes. Moi ben. Pero que resulta que as preferentes viñanse emitindo antes do ano 2003 desde paraísos fiscais, había unha investigación aberta da Fiscalía Anticorrupción, etc. Que casualidade. No ano 2003, nunha lei pactada por PP e PSOE, unha lei de control de movimentos de capitais, etc., o PSOE presenta unha emenda con dous contidos. Regular as participacións preferentes a partir dese momento, ano 2003, desa lei 19 do ano 2003, empezan a emitirse masivamente. Segunda emenda, amnistía para as participacións preferentes emitidas antes, porque, claro, había un problema de fraude fiscal e había un problema tamén penal. A Fiscalía Anticorrupción estaba investigando. Bueno, iso foi pactado por PP e PSOE na lei 19 do ano 2003. A partir dese momento empezan a emitirse masivamente preferentes e a comercializarse de forma masiva entre os clientes ordinarios das caixas. Dito de outra maneira, esa lei que fai? Esa lei é un butrón, pero un butrón que lle permite aos bancos ir a saco, entrar a saco nos depósitos dos clientes. Podían ampliar capital, pero claro, se amplían capital, que máis se darían, verdade? Non era moi positiva. Di, non, tranquilo que vamos a crear esta figura das preferentes, vostedes captan diñeiro dos seus clientes con engano, cunha fraude evidente, e desa maneira... Entón, o problema non é de la lei, sino que de la aplicación. No, pero o problema... o problema é da lei, porque a lei articula iso, pero que logo o Banco de España, primeiro o señor Caruana do PP, logo o señor Miguel Ángel Fernández Ordóñez do PSOE, é que non só permitiu, é que alentou esa vía. E claro,
e que aquí se fixeron decretos leis e non foi por capricho. Eu constato unha realidade. A realidade que constato é que se gastaron a tío de agora 120.000 millóns de euros no sector financeiro. Estaría moito mellor do meu punto de vista que se gastasen na xente, pero bueno, no sector financeiro. Resultado, o que vimos esta semana con Bankia. O señor Román di que había políticos. Oiga, pero que o señor Rato, canto tempo leva en Bankia? 2 anos, e que acaban de poñelo vostedes. PP e PSOE, claro, e o señor Rato, e que viña de facelas... Viña de facelas no Señora Imerich, señor Viña de Rodríguez, facelas no Fondo Monetario Internacional. Agora fai en Bankia e ainda por riba marcha les propongo que escuchemos, por favor, las preguntas de los telespectadores, porque van en ese sentido, y si no, directamente nos las vamos a saltar y le damos paso, por favor. Marcos, adelante con esa primera pregunta. Vamos pues con el primer correo de esta noche que nos envía Rocío Peña, una espectadora preocupada por sus ahorros. Y es que Rocío tiene gran parte de su dinero depositado en Bankia y además a plazo fijo, por lo que aunque quisiera no podría retirarlo hasta finales de este año. No para de escuchar de que no tiene de qué preocuparse, que los ahorradores no corren peligro, pero no acaba de fiarse y quiere conocer también su opinión, si creen que finalmente los ahorradores podrían verse afectados por la situación de la entidad. Señora Caride, ¿usted qué opina? Están absolutamente garantizados. ¿Son quizás los clientes con mayor seguridad en este momento, ou non? Sí, eu creo que... Bueno, pero eles e o resto de clientes do sistema financiero español, eu creo que podemos estar todos tranquilos. E máis, antes o recordaba o señor Emerich, pero ademais aquí existe unha garantía que, inda que as cousas foran rematadamente mal, se garanten hasta 100.000 euros depositados nas contas de cada unha das entidades financeiras. Por lo tanto, creo que en xeral as persoas normais poden estar tranquilas, pero é máis, é que hoxe non existen datos obxectivos que digan que podemos desconfiar. Non. Tranquilidade, os depósitos están ben, ese depósito a plazo piso o podrá facer efectivo cando venza, sin problema. Eu sí que me gustaría, porque creo que na conversa saíron moitos temas, non? O señor Emerich fai un intre decía que sería mellor adicar recursos, 120.000 millóns de euros a calquera outra cousa antes que o sistema financiero. Eu sí que me gustaría recordar dúas cousas. Primeiro, non son cartos gastados, cedidos, regalados ás entidades financieras, sino que son cartos que están avalando operacións das entidades financieras ou cartos que se deron como un crédito a esas entidades financieras e que esas entidades financieras teñen que devolver. Por certo, que hoxe son unha parte significativa dos ingresos que ten o Estado, a devolución de esos recursos pagados ao 8% de interese. Pero non é solamente iso, porque non podemos esquecer que o sistema financiero é unha peza básica do noso modelo económico, e, polo tanto, estrangular o sistema financiero tería dramáticas consecuencias sobre todos os cidadáns. Claro que hoxe vemos todos en riba da mesa que sería moito mellor, seguro, adicar 4.500 millóns de euros a sanidade e a educación que ter que dedicalos a nacionalizar Bankia. Pero se a única vía de saída é a nacionalizar, eu non o sei, pero espero o decreto de mañán, pero se esa é a única vía de salida, pois entendo tamén que a confianza dos investidores, dos aforradores, de todos os que teñen un depósito e, sobre todo, a confianza no sistema financiero español, porque sin sistema financiero non hai nada, esa é a realidade do noso sistema económico, pois tamén é un motivo máis para actuar. Iso sí, creo que hai unha cousa que é ben certa en a que todos temos que estar moi atentos. Nesta crisis, que é fundamentalmente unha crisis financiera, que empezou noutras partes do mundo, pero se foi trasladando, e que a nos fixo estallar a nosa burbulla inmobiliaria, nesta crisis non pode ser que cando hai pérdidas se socialicen entre todos e cando hai beneficios alguén se leve os bolsillos cheos. Iso non pode ser. E, polo tanto, hai que sentar as bases para dar garantías a uns cidadáns os que hoxe lle toca apretarse o cinto e que lle estamos metendo recortes importantísimos en temas absolutamente imprescindibles. Bruselas ya ha pedido un plan de reestructuración e un plan de viabilidad. Temos que facilitarlle condicións e poñer en riba da mesa medidas que lles digan que, cuidado que ahora toca axudar o sistema financiero, pero o sistema financiero nos vai a devolver con creces todas as axudas que lle estamos dando, porque hai que permitir tamén unha socialización deses beneficios que teñen a banca. Por certo, estaría ben que ademais lle pediramos as grandes fortunas e incluso as transaccións financieras que pagaran por iso, creo que estaría ben. Señor Rodríguez. Bueno, eu creo que debemos ser responsables e debemos lanzarlle á cidadanía un mensaxe de tranquilidade. Creo que o peor que poderíamos facer sería xenerar unha psicosis sobre a confianza do sistema, non? Iso nos podería ter unhas consecuencias imprevisibles, non? Evidentemente, os depósitos das persoas, das familias, están garantizados, iso creo que é algo que é obvio, non? Que todo o mundo é consciente,
tamén é obvio que a xente desconfía, o cual non deixa de ser humano e natural, pero o que sí é certo é que o sistema financeiro é unha peza fundamental do que é o noso estado de bienestar e do que é o noso modelo social. Non podemos pensar que a economía e a sociedade, tal como xa coñecemos, se queremos outro modelo, é outra discusión, pero tal como xe a nosa sociedade e o noso modelo, pois podamos estar ao marxen do sistema financeiro. O sistema financeiro, en certa medida, e todos podíamos facer interpretacións dos procesos históricos dos últimos anos, pois pasou, sobre todo, por unha fase dunha especie de locura colectiva, non? E esa locura colectiva, pois, se veu abaixo, é obvio que se veu abaixo. E mentras a roda funcionaba, todo iba ben, pero, por os motivos que moitos podemos coincidir en algúns, en outros non coincidimos, esa burbulla, esa bola, rachou. Entonces, a partir de aí, o que era normal, o habitual, ou como funcionaba a economía ou os produtos financeiros fai X anos, fai 4 ou 5 anos, hoxe xa non sirve. O das preferentes que decía o señor Eimerich, eu aí creo que hai como, creo que vostede tamén o sabe, hai como dous tipos de clientes, non? Ou dous tipos de afectados, o que compraba un produto financeiro e se arriscaba no mercado, como se fora a comprar accións de calquera entidade importante, e outros que, certo, foron engañados, abusando da confianza. E hai casos que todos seguro que coñecemos, incluso a mellor moi próximos a moitas persoas, que dicimos, pero como é posible que esta persona houbera comprado isto? A mellor tamén incluso o director da entidade, pois a mellor o facía no seu momento pensando que era positivo, porque no seu momento era un produto positivo. Pero é certo que cando a roda para, a roda, pois realmente se rompe o sistema e a forma de traballar que viñamos vendo, non? Que pasa que as preferentes agora? Pois que o cidadán que comprou ou lle venderon ese produto, non pode recuperar ese dinheiro. Pero claro, iso é un problema importantísimo, fundamental, creo que sobre todo para as persoas que o teñen, non? Pero daí a empezar a lanzar mensaxe de que o noso sistema financeiro, que os aforros das nosas familias están en risco, creo que aí debíamos ser responsables e marcar unha liña vermella separando unha cousa de outra, porque senón podemos ter unhas consecuencias imprevisibles que terían un daño moi forte para o conxunto da cidadanía. Que se debatemos deberíamos evitar as obviedades, non? Que o sistema financeiro é fundamental? Claro. Ten que haber un sistema financeiro que colle o aforro e o convirte en investimento, que colle o aforro e o convirte en crédito para que a economía funcione. Eu o que pregunto é, cando decimos ten que haber un sistema financeiro, iso supón que temos que salvar con diñeiro público as entidades que existen hoxe, pase o que pase. Claro. É que sea a cuestión. Eu o que me cuestiono... Non, perdón, escoito. Cal é a alternativa? A ver, eu estiven escoitando o que decía Román. Nunha economía de mercado están quebrando empresas todos os días, verdade? Por que temos que salvar os bancos con diñeiro público a determinados bancos? O que haberá que garantir é que haxe un sistema financeiro que funcione. Claro que sí. O que me pregunto eu é, despois de 120.000 millóns de euros empregados en centralizar o sistema financeiro, en bancarizar as caixas, resulta que hoxe as pequenas e medianas empresas, os comerciantes, os autónomos, as familias, teñen crédito? Non. Metéronse 120.000 millóns de euros públicos e o crédito non existe, non hai. Pecharon a billa do crédito. Entón, bueno, isto en calquera economía de mercado, pois mire, se non funciona un sistema financeiro privado, no que ademais estivemos metendo miles de millóns de euros públicos, en no que agora nacionalizamos Bankia, pero para que o Estado quede coa parte mala, co banco malo, cos activos tóxicos, e que siga a roda funcionando, porque aquí non houve unha loucura colectiva, houve decisións políticas que hincharon a burbulla inmobiliaria, decisións políticas que hincharon a burbulla financeira, e o señor gobernador do Banco de España ten bastante que dicir. As preferentes foi un problema político, creouse políticamente, eu xa sinalei, cando, Lei 19 do ano 2003, con que decisións do gobernador do Banco de España, da Comisión do Mercado de Valores, que alentaron esa comercialización masiva entre os clientes. Pois terá que solucionarse políticamente, porque eu me poño no lugar dun afectado polas preferentes, e cando se pregunta, bueno, e a xente que ten un depósito en Bankia está seguro? Sí, hai un fondo de garantía de depósitos, eu creo que debemos tranquilizar a xente. Pero claro, e dirá el, pois eu non estiven seguro, porque eu tiño un depósito, chamaron a miña casa, estafáronme con produto que me dixeron que era líquido, seguro, e que non tiña ningún problema. En este momento, non, iso é outra cousa, non. Se se está metendo un diñeiro para solucionar o problema de Bankia,
estas persoas, verdade, tamén teñen dereito a que se solucione o seu problema. Pero non podes comparar, Carlos, unha cousa con outra. Eu non comparo unha cousa con outra, digo que ese é un problema que se creou políticamente e hai responsáveis, e, por tanto, terá que solucionarse políticamente, ou é que o que llevamos decir os afectados é que vayan un por un a esa xustiza tan rápida que tamén funciona neste país a gastar aínda máis cartos para ver se lles dan a razón. Bueno, usted hablaba de responsabilidades, tengo, según lo que ha comentado Marcos al inicio del programa, la segunda pregunta va de eso, de las responsabilidades en la gestión. Adelante, Marcos. Pues el segundo espectador de esta noche pide responsabilidades por la gestión de Bankia. Pero antes de formular su pregunta, permítame, como siempre, recordarles a nuestros espectadores que pueden enviar sus propias preguntas al correo electrónico galiciaopina@populartv.net. Dicho lo cual, vamos con Raúl Fariña, un espectador que no está del todo conforme con cómo se ha gestionado la crisis de Bankia. Entiende que si el Estado ha tenido que intervenir es porque la entidad no ha gestionado bien sus activos y piensa que deberían tomarse medidas, buscar responsabilidades, pero es solo su opinión y este espectador también quiere conocer la suya. Señor Rodríguez, ¿cuál es su opinión sobre el tema de responsabilidades? Bueno, evidentemente o problema de hoxe non xurde de hoxe, é dicir, dicía ao principio que hai grandes consensos interpretativos sobre o que está pasando, e tamén un consenso xeral é que a reforma que presumiblemente vai adoptado o Goberno mañán no Consello, é dicir, de sacar os activos tóxicos, sacar os activos limpiados, os balances dos inmovilizados, se debía haber tomado fai tempo. Houve unha primeira fase, fai 3 anos, máis ou menos, 3-4 anos, onde se inxectou diñeiro público a través do FRON, o Goberno inxectou unha cantidad económica importante, pero se mantuvo nos balances, se mantiveron esos activos que estaban sobrevalorados e que xeran unha inseguridade da propia entidade. Aí, evidentemente, o órgano administrativo que ten competencias é o Banco de España e a Comisión Nacional de Valores. O Banco de España non fixo, e creo que tamén iso é algo que todo o mundo, hai unha coincidencia xeral de opinión, é que se redaxou en exceso no cumprimento dos seus deberes. Permiteu unha chegada masiva de recursos exteriores que os bancos o trasladaron á economía privada, moitos deses recursos se trasladaron ao sector inmobiliario, e tamén é certo que durante todo o proceso de transformación das entidades financeiras, das caixas, pois o Banco de España foi modificando criterios e foi xenerando desajustes no que foron os propios procesos que levaron ou que tiñan como objetivo sanear o sistema. Creo que a responsabilidade pode ser unha responsabilidade colectiva, as forzas políticas temos a nosa cota de responsabilidade, os gobernos sucesivos teñen a súa cota de responsabilidade, o Banco de España ten unha enorme cuota de responsabilidade, e creo que o que importa realmente é dar un segundo paso con firmeza. Ese segundo paso é limpiar os balances das entidades financeiras e que realmente, se alguna ten que caer, pois a mellor terá que caer, non se sabe, a mellor ten que facelo. En outros países houve entidades financeiras que caeron e, bueno, tampouco se pode decir que non pase nada, si ten un impacto importante, pero creo que o que sí debemos ser conscientes é que estamos ante un momento no cual todo cambia a unha velocidade enorme, é dicir, o que fai 2 anos, fai 2 anos, ou fai un ano, ou fai uns meses, a forma de afrontar un problema, hoxe xa non vale, e a mellor mañá tampouco vale. Pero o que sí é certo é que temos un reto colectivo importantísimo como sociedade, que actuar como se está actuando pode salir ben ou pode salir mal, non se sabe. Realmente o problema é que, sendo sinceiros, nadie sabe o que pode pasar en X meses, pero que sí o que debemos facer é intentar poñer as bases para que non pase, digamos, os problemas que poden ser previsibles e, sobre todo, hai un coste social e político do que se está facendo. Eu creo que eso ninguén o discute, pero tamén creo que pouca xente pode discutir que o coste de non facer nada pode ser moito peor. É dicir, se o goberno no seu momento e agora non adoptar medidas para manter o sistema financeiro, pois a mellor se nos podía caer todo o sistema financeiro e con eso todo o que implica, porque parece que o sistema financeiro está ao margen da economía real ou está ao margen da economía das familias. Non, está completamente imbricado. Formamos un sistema, formamos unha unidade. Se falla unha pata tan importante como esa, pode fallar todo o sistema. E iso temos que saber e actuar en consecuencia. Señora Caride. Sí, bueno, eu, sobre todo, como a cuestión falaba de responsabilidade, creo que para deixar as cousas claras, creo que temos que ser moi responsables, dar tranquilidade a todos os cidadáns e, por suposto, claro que hai responsables.
Hai responsables de moi distinto tipo, pero tampouco podemos esquecer os propios xestores das entidades. Uns xestores que en un momento determinado, por exemplo, no tema das caixas galegas, decidiron que o seu negocio tradicional, que era en Galicia, pois se deixaba eclipsar e, bueno, pois lle parecía moito máis atractivo acudir fora de Galicia a uns investimentos que parecían que era ganar carto rápido. E iso tamén estaba convintemente alentado por unha estrategia política que eu, pois fai moi poucas semanas escoitaba de novo, non? Cando se fala do modelo do Partido Popular que conseguiu incrementar os postos de traballo, conseguiu formar 2 millóns de postos de traballo nas anteriores legislaturas, en pasadas legislaturas, non debemos esquecer que ese foi o modelo que nos levou a burbulla inmobiliaria. Ese modelo baseado en que todo Chan era urbanizable. Non, por favor, non. Mira onde están eses empregos. Dende logo, non está... do inmobiliario foi co vosos gobernos. Eu creo que aquí non estamos a botarnos a culpa uns a outros, porque senón podemos a falar de Zapatero e pasamos o programa falando de Zapatero. Eu non estou falando disso, estou falando de que cando se fala dun modelo, do modelo de milagro do Partido Popular que nos levou a reducir as tasas de desemprego, ese modelo estaba vinculado estrictamente ao sector inmobiliario. Iso non se pode discutir con ningún dato, porque é unha realidade. Esos postos de traballo estaban creados nun sector que nos levou, desafortunadamente, os problemas dos activos tóxicos que teñen os nosos bancos. Si é certo que este problema pois se tomaron distintas medidas, en concreto os distintos decretos, e que os balances dos bancos non están a día de hoxe saneados e que ademais non fluye o crédito, que eu creo que é un maior problema para as familias e para as empresas. É verdade que en momentos pasados, na pasada legislatura, cada vez que había que cambiar ou modificar o sistema financiero se falaba de improvisación. Bueno, se aprobou un decreto fai nada en xaneiro, pois agora hai que aprobar outro. Eu prefiro escapar de ese argumento. Creo que temos un problema de enorme calado en riba da mesa que hai que solventar entre todos, que hai que buscar unha solución definitiva e que nesas solucións definitivas sempre hai que poñer ademais en riba da mesa o que nos custa a todos os cidadáns. Porque isto de crear un banco malo pois pode estar moi ben para sanear os activos dos bancos, pero alguén nos terá que explicar se iso lle vai a supoñer aos cidadáns algún pago ou non. É dicir, se ao final se vai a financiar esa pérdida desos activos con cartos públicos. Iso é o fundamental, porque claro que é imprescindible coñecer se o que estamos dando son axudas que se recuperan, o que estamos facendo son axudas que incorporan unha participación e o que ao final son recursos adicados a fondo perdido cando lle estamos recortando a sanidade, a educación e a dependencia aos cidadáns. Por lo tanto, iso hai que explicalo moi ben e hai que esperar a mañán a mirar a letra pequena dese decreto para saber ata onde vai a chegar este goberno coa aprobación dese decreto. Todos coincidimos, creo, en que hai que pedir explicacións aos responsables, se algo máis que explicacións, eu citaba antes o das indemnizacións, creo que é un tema que queda por tratar, pero, ademais diso, creo que hai que aportar explicación aos cidadáns para que entendan que nesta situación de extrema dificultade se lle dan todas as explicacións oportunas e os seus cartos están adicados ao que deben estar. Señora Imedic, Señor responsabilidades. Román, que nestes tempos todo cambia a unha velocidade rápido, que cambia a unha velocidade, vamos, vertixinosas son as opinións, non? E o criterio dos representantes do Partido Popular. Porque eu lembro, e penso que foi neste mesmo plató que debatíamos hai escasamente un mes ou un mes e pouco, verdade? Aquela maravillosa proposta do señor Montoro de modificar o Código Penal para que os xestores políticos que se desviasen no orzamento pois fosen inhabilitados, tivesen penas de prisión. E o señor Rato? Para ese non? Non se premia con 1,5 millón de euros. Xa, é que claro, que pasa? Se son dos nosos, aí non tocamos nada. Se son dos outros, eu creo que hai que ser un pouco serios. É que aquí hai quen, francamente, escapou por patas do Fondo Monetario Internacional porque tiña informes en riba da mesa que avisaban da crise financeira, e el non, que siga a festa, esa loucura colectiva, pero que afectou especialmente ao señor Rota, verdade? Porque tiña ese informes a principios do ano 2007 e antes de economistas do Fondo Monetario Internacional que advertían do que iba a vir e non fixo absolutamente nada. En Bankia leva desde xaneiro do ano 2010. Situación de Bankia, a que estamos vendo, para eses non vai haber reforma do Código Penal, porque nin siquiera fai falta reformar o Código Penal, que eu creo que a Fiscalía debería actuar, pero parece que aí non actúa. Eu creo que debemos chamar a atención sobre este
duplo discurso non sobre estas dúas varas de medir que emprega o Partido Popular, segundo se trate do público e do privado e segundo se trate de xestores do Partido Popular ou de outros partidos. Dito isto, é falso que non sabemos o que vai pasar. Sí que sabemos o que vai pasar. Sí que sabemos cales son as consecuencias das decisións que se están tomando. Sí que sabemos que como non cambien as políticas, vai haber unha xeración perdida neste país. Sí que sabemos que se suben as tasas universitarias, só poderán acceder á universidade aqueles que teñan recursos na familia para poder costear eses estudos. Sí que sabemos que como consecuencia dos recortes que se están producindo en sanidade, a señora ministra de Sanidade, Ana Matos, xa di, bueno, os inmigrantes que os atendan as ONGs, pois veremos autobuses de Médicos en Fronteiras ou tendas de campaña, verdade, atendendo inmigrantes. Sí que sabemos que como consecuencia das políticas que adopta o Partido Popular vai haber que pagar máis polas medicinas, vai haber que esperar máis por unha operación, vai haber que pagar mesmo a través desa tasa que agora anuncian por circular por calquera vía pública. Por tanto, sí que sabemos o que vai pasar, e sabemos outra cousa, que para o público, para o que beneficia a cidadanía, nunca hai cartos, todo é moito, todo hai que recortar. Cando se trata de salvar os bancos, todo é pouco. Entón eu pregúntome, cando vai haber a mesma preocupación polos balances e pola situación económica das familias que hai pola situación económica dos bancos? Bien, porque a min o que me preocupa, e o ben negado que lle preocupa é iso, a xente, non o señor Rato e o seu banco. Se me permites, para precisar un par de cousiñas, porque só mínimo. Nos quedan 10 minutos para rematar el programa e todavía tenemos un tema, por favor, moi brevemente. Parece que o problema do sector inmobiliario, a burbulla inmobiliaria, decía a señora María José Cadide, que é unha cuestión do Partido Popular. Mire, usted sabe que os anos de maior visado de vivendas en España, 1 millón de vivendas ao ano, liberalización do solo, decreto lei de suño o ano 5, o ano 6 e o ano 7 con o goberno de Zapatero. Mire, eu sempre quixen plantexar isto en positivo mirando para diante, pero se queremos mirar para atrás, podemos mirar o que se queira. Podemos ver como o Banco de España, durante a época socialista, non controlou absolutamente nada. Como se había unha burbulla, o goberno socialista leva gobernando dende o ano 4. É dicir, levaba 8 anos e foi incapaz de facer nada. Non foi capaz de facer nada. É dicir, durante o pero o milagro económico do Partido Popular está esgotado. Con 1 millón de vivendas visadas ao ano. Esgotado. Home, e despois dicir que este goberno que non fixo nada para controlar os banqueiros. Este goberno foi o único que impulsou unha norma para controlar o salario daqueles entidades financeiras que estuveran intervidas. E, por exemplo, señor Emeriz, eu recordo moitos debates nas cuales estábamos os tres presentes, que se lle dicía ao Partido Popular, se lle dicía aquí en Galicia, deixen aos señores xestores das entidades financeiras, deixenos que son os mellores que temos. Agora se lle exixen responsabilidade, nós tampouco. Se dixo públicamente que os sabes que aquí eran, digamos, tiñan toda a capacidade para xestionar, eran os millores, os campeóns, e a partir de aquí, pois non o son. Home, creo que realmente, se queremos mirar para o pasado, podemos mirar e podemos tirar os trastos á cabeza mutuamente 1000 veces e tradarlle mensaxes á cidadanía que dirán, pero isto que pasa, un di branco, outro di negro, outro di azul. Realmente o que temos que é ver como estamos e mirar para adiante e intentar buscar solucións colectivas que nos valgan a todos, porque senón realmente creo que non estaremos facendo ben o noso traballo. Sinceramente, nestes problemas, que son problemas complexos, difíciles, e eu si creo, difíciles de prever, moi difíciles de prever porque estamos nunhas turbulencias constantes que dun día a outro cambian as variables e a veces os gobernos, no momento en que estamos, a veces teñen as ferramentas incluso diría limitadas para poder traballar e intervir. Román, o que non cambia o paro é que estamos en Galiza por riba dos 300.000 parados. Iso é o que constante. Vamos a esperar, si les parece, el decreto mañana del Consejo de Ministros. Tendremos ocasión de volver sobre el tema y sobre el futuro de Nueva Galicia con ese nuevo marco legal que le dará el Gobierno. Y aquí, en Galicia, esta misma mañana fue aprobado la creación de la Agencia Tributaria Gallega. Hacienda calcula que el fraude fiscal en Galicia representa unos 2.000 millones de euros anuales. Con la puesta en marcha de esta agencia tributaria, la Xunta pretende recaudar un 20% más de impuestos. Esta es la crónica de la creación de esta nueva institución.
Galicia contará con su primera agencia tributaria en sus 30 años de autonomía. El Consello de la Xunta dio luz verde esta mañana al decreto de creación de este ente, que se espera empiece a funcionar antes del verano con una lista clara de objetivos. Obxectivo, ser máis eficaz na prevención e a loita contra o fraude fiscal e, eso sí, prestar mellor servicio de asesoramento para que os galegos podamos contribuir de forma máis axeitada a pagar os nosos impostos sin necesidade de que se vexan incrementados. Según los cálculos del Gobierno autonómico, gracias a la nueva agencia, la Hacienda gallega podrá contar con 24 millones de euros más al año. Lo hará aumentando la recaudación de impuestos en 20 millones y ahorrando otros 4 anuales en la gestión de costes. Incrementar un 20% a recaudación por impostos propios e impostos cedidos, o que supón un incremento de 20 millóns de euros cada ano de ingresos á Facenda autonómica. Máis eficiente significa reducir os custes de funcionamento en 15 millóns de euros nun cuatrienio, é dicir, algo máis de 4 millóns de euros anualmente. Unos 24 millóns de euros máis cada ano na Facenda autonómica sin incrementar os impostos, o que supón casi 100 millóns de euros nunha legislatura. La eficiencia es uno de los objetivos que se ha marcado la Xunta en el diseño de su propia agencia tributaria. Gestión telemática, simplificación de burocracia y mayor coordinación entre las administraciones son algunos de sus pilares. Y es que la Administración autonómica pasará a asumir todas las funciones tributarias derivadas de los impuestos propios y cedidos. A agencia tributaria supón a desaparición da Dirección Xeral de Tributos, a desaparición das 5 xefaturas provinciais ou territoriais da Consellería de Facenda e a desaparición das 42 oficinas liquidadoras de impostos. El decreto tendrá que superar ahora el trámite de alegaciones. Señora Imerich, ¿a usted qué le parece la creación de este organismo? Eu estaba vendo agora a Núñez Feijóo, estaba pensando se, en vez de estar, bueno, pues aquí nunha televisión seria, estaba vendo destes anuncios, non, das 2 da mañán que din con 10 minutos de exercicio pode ter vostede uns abdominais, porque claro, que nos estaba contando unha película, que nos está dicindo? A Agencia Tributaria está creada desde hai casi 2 anos, porque está creada na Lei de Acompañamento os orzamentos do ano 2011. Por tanto, xa estaba creada. Que pasa? Que a tío de agora tiñan ali e non fixeron nada para poñela en marcha. Agora nos di que cun decreto van poñer en marcha esa agencia, desaparece, bueno, pois, as oficinas liquidadoras, as xefaturas, a Dirección Xeral de Tributos, home, non é que desapareza, é que iso se mete noutro envoltorio, e a ese envoltorio se lle pon etiqueta Agencia Tributaria, é o mesmo, é exactamente o mesmo, que pasa o que cambia a forma. E ademais nos di de que agora con esta Agencia Tributaria que se vai recadar un 20% máis. Entón a miña pregunta é que estivo facendo o señor Feijóo, que leva xa máis de 3 anos de goberno e espera o último ano do seu mandato para recadar un 20% máis, porque supoño que todo isto se sabería no ano 2009, ou polo menos no ano 2010, ou desde logo no ano 2011 cando crea a Agencia Tributaria. Eu, xa falando en serio, o señor Núñez Feijóo, en cada Consello da Xunta, cada xoves, parece que ten que sacar un coello da chisteira. E o que sacou este día é unha Agencia Tributaria que, xa digo, estaba creada, debería estar en funcionamento xa desde xaneiro do ano 2011, porque estaba creada na Lei de Acompañamento para os orzamentos do ano 2011, que tiveron no congelador a tío de agora, e tocoulle. Como este xoves non había outra cousa millor, como non poden decir, reducimos o paro, imos sacar unha norma de vivenda para que non volvan botar a ninguén á rúa da súa casa neste país, imos mellorar a atención aos dependentes, como non poden falar de nada diso, pois non saque este coello da chisteira, bueno, xa digo, co estilo dun mal vendedor de elixires, non? Está usted moi irónico esta noche, señora Imerich. Non, é que eu creo que hai cousas que xa se poden combatir con algo de humor, porque senón... Bueno, eu... Señora Caride, bueno, señor Rodríguez, a mí me dá a sensación que esta medida, que é unha medida absolutamente de autogoberno, que o Bloque debería celebrada, e me parece que é xusto o contrario, non? Esta axencia non se empezou a falar dela no 2011. Esta axencia levaba encima da mesa dentro do ano 2007 e ten que ser agora cando realmente se faga efectiva neste momento, non? Bueno, creo que o presidente o dixo claramente na súa intervención e hai datos creo que moi interesantes, é dicir, esta axencia se crea, como se dixen, como un exercicio de autogoberno e se crea cunha finalidade, é dicir, recaudar
en torno a un 20% máis, pero sobre todo facendo mediante o control do fraude, intentando reducir o fraude fiscal. É dicir, non se busca subir os impostos, nin moito menos, pero sí se intenta que todos os que teñen que pagar, pagan. Co cual, a súa posta en marcha, de algún xeito, o que está facendo é, por un principio de proximidade, que a xestión da facenda pública sexa máis eficiente e, sobre todo, evita que haya fraudes. Decíamos antes que Galicia, según os datos que se acaban de coñecer, é a cuarta rexión de España que ten un fraude fiscal máis elevado. Con Derroa e Telmo Martín. As outras 4 son a Rioja, que é unha cousa, e aparte non hai moita coincidencia entre elas, da Rioja, Castilla-La Mancha e Cataluña. É dicir, non hai un perfil nin político, nin xeográfico, nin territorial, que pode dicir, as comunidades autónomas que teñen este perfil, ou teñen este tamaño, ou teñen este modelo político, ou tal, teñen un maior fraude. Certo é que en Galicia, por datos que se coñecen e que se den a coñecer... El problema é endémico para todas. Sí, pero aquí parece que é importante, e o que se busca é intentar ter un menor fraude, e a posta en marcha desta axencia, que xa digo, non é de 2011, senón que se comenzou a falar no 2007, e vaise a materializar agora, vai permitir uns aforros de xestión e vai permitir unha xestión que sea sobre todo máis xusta, no sentido de que todos teñen que pagar e que ninguén evada as súas responsabilidades. Señora Caride. Bueno, creo certamente que a axencia estaba xa creada, polo tanto, eu o anuncio do presidente da Xunta hoxe non o entendo moi ben. Estaba creada na lei de acompañamento do orzamento do ano 2011, creada por lei. E recordo, ademais, que era unha lei na que se modificaban 23 leis, é dicir, uns orzamentos do ano 2011 que foron presentados eran uns malos orzamentos para Galicia, eran malos para os cidadáns, e, polo tanto, se intentou endulzar aquela situación dicindo que, bueno, ahora íbamos a ser moi rigurosos creando a Axencia Tributaria de Galicia. Bueno, un ano e pico despois se aprobou un decreto no Consello da Xunta de Galicia. Un decreto que basicamente di exactamente o mesmo, porque claro, o artigo 10 da Lei de Acompañamento dos Orzamentos tiña a naturaleza da axencia, as funcións, os principios, o patrimonio, os ingresos, os actos administrativos que podía executar, o persoal, que convenios pode asumir, como se subrogan as competencias autonómicas en materia tributaria, é dicir, todo o que o presidente acaba de comentar agora xa estaba na Lei de acompañamento dos orzamentos, eso sí. Nada que teña que ver con control... Non, se creou por lei no ano 2011. Falar é outra cousa. Mire, en calquera caso estamos falando de algo tremendamente importante. Sí, pero non houve estatuto. Porque hai unha cousa que a mí me gustaría salientar. Cada vez que o presidente da Xunta anuncia a creación dun novo ente, porque este é un novo ente que é a Axencia Tributaria de Galicia, que podemos compartir, que é imprescindible facer, como xa o era antes, pero parece que ten moitas ganas de decir todo o que suprime, pero eu digo, non vai a ter persoal esta axencia? Porque claro, a Dirección Xeral de Tributos xa non hai ninguén que se ocupe dos tributos de Galicia. As delegacións da Xunta de Galicia nos distintos territorios xa non vai haber ningunha delegación da Axencia Tributaria de Galicia nos distintos territorios. Non vai haber existir ningunha oficina recaudadora, porque entón os cidadáns sí que teñen que estar preocupados, porque se non teñen onde pagar os seus impostos e como poñerse en contacto coa administración, claro que imos ter un problema. Por lo tanto, isto é marketing e propaganda. Un marketing e propaganda que eu estou asustada. Porque, claro, perdón un segundo, é que, claro, decir que se vai incrementar a recaudación da Xunta de Galicia un 20%, e que iso son 20 millóns de euros, pero a Xunta de Galicia só recauda 100 millóns de euros. Eu estou asustada coas contas do presidente. Por certo, no orzamento do ano 2011, hai en loita contra o fraude fiscal máis de 20 millóns de euros previstos. No orzamento do ano 2012 tamén. Por lo tanto, de que está a falar o presidente da Xunta? De outros 24 millóns de euros adicionais? Ou está falando de un marketing e unha propaganda porque non ten nada que ofertar aos cidadáns de Galicia. Uns cidadáns que cada día miran como se incrementa o paro. Como algúns deles, onte mesmo, acudindo a unha consulta médica, un cidadán que acudía con síndrome de abstinencia e que perdeu a súa tarxeta sanitaria, lle pediron 10 euros para facerlle unha nova tarxeta sanitaria porque a perdera. Esa é a situación da sanidade galega, donde os pensionistas teñen que pagar polo transporte, polos medicamentos. Por lo tanto, ante esa situación francamente dramática, o presidente da Xunta xoga cunha cuestión tremendamente importante, que é a loita contra a fraude fiscal. Pero que deixe de xogar, porque o seu mesmo partido acaba de aprobar unha amnistía fiscal. Iso sí que é real. E o seu mesmo partido lle parece
un comportamento gallardo, dixo o presidente, gallardía do señor Conde Roa. Por qué? Por levar os cartos dos contribuintes no bolsillo? Eu creo que hai que ser un pouco máis serio e decir que contra o fraude fiscal, en serio, estamos todos, e é a mellor medida de xusticia social que podemos promover. Señor Sí, Rodríguez, 20 segundos aquí para a señora responder, Caride pero acaba de ya dicir unha estamos cousa pasados que é de nuestro tiempo. absolutamente imprecisa, e casi é unha calumnia. Acaba de dicir que o señor Conde Roa se levou diñeiro dos cidadáns, para nada. Presuntamente, perdón. Presuntamente non. Cobroulle o IVA, o señor Conde Roa, os compradores de con pisos, motivo da súa actividade privada, tivo unha serie de malas xestións internas do seu gallardía, negocio e dimiteu. E hai outros É un alcaldes, comportamento a seguir. que están imputados de cidades deste país, que tamén están imputados, non por actividades privadas, pero sí por actividades públicas, e hasta ahora non demitiron, e creo que eso é algo que hai que dicir. E mire, eu creo que parece que nunca chega, por favor, se remata, porque ya me indican desde realización que estamos a vostedes fuera de nunca lle tiempo. chega o momento de facer reaxustes que poidan supor un maior ingreso para a administración pública ou que poidan supor un adelgazamento da administración pública. Señora Caride, por favor. Dicía a señora Caride, como é posible, onde vai o personal? Mire, cando vostedes eran goberno, vostedes tiñan 13 conselleiros, ora hai 8. E a administración funciona igual, con menos recursos. Funciona, con menos recursos, funciona igual, con menos recursos, funciona con menos recursos, funciona con moito menos recursos. E non está peor, porque, mire, nós agora en sanidade, que tanto di vostede, se están construindo uns hospitales que vostedes foron incapaces de construídos con máis recursos. Pagaremos dentro de 30 anos e costando máis de 4 veces. Eu xa insisto, se queremos xogar ao pasado, xogamos ao pasado o que se queira. Podemos todos coller aquí un pau e darnos paus o que queiramos. Pero eu creo que iso non é constructivo. E aos cidadáns non estamos lanzando mensaxes positivos para momentos de inquedanzas como o que temos. O que temos que dicir é que vai haber unha axencia tributaria galega, que é unha prova de autogoberno, que debería estar creada e non está, agora vai estar creada, e que vai permitir unha maior justicia social, no sentido de que vai estar máis controlado, por unha razón obvia, de proximidade, vai estar máis controlado o que é o pago dos impostos, e que Galicia non este nese ranking tan elevado de economía submerxida. Iso é o que debemos celebrar. Despois podemos discutir o que queiramos, pero non se pode, a partir de aí, para trasladar mensaxes que son erróneos. 5 segundos, señora Emerich. Axustar a administración, suprimir as deputacións provinciais. Eu estou esperando por ese anuncio de Feijóo. En segundo lugar, hai unha cousa coa que estou de acordo co señor Román. Falaba de proximidade, pois por proximidade o Partido Popular que empece vendo na súa casa. Conde Roa, Telmo Martín, aí ten moito que loitar contra a fraude fiscal. Vos tamén por Oudense, mirad moitas cousas no Concello de Oudense, que sempre parece que sodes unha semanita de la calidad, señores, ou outro sitio. Se nos acaba el tiempo. Señora Emerich, muchas gracias y muy buenas noches. Hasta la próxima ocasión. Señor Rodríguez, lo mismo le digo. Hasta pronto. Señora Caride, gracias por su presencia y a todos ustedes, muchísimas gracias. Les espero el próximo martes aquí en Galicia Opina. Hasta entonces, pasen una feliz noche. Adiós.